na 34 edición da Festa do Melindre de Repostería Tradicional. Teño meu carón o alcalde de Melide, unha segunda gran xornada repleta de visitantes, repleta tamén de peregrinos que se achegan hoxe ata Melide para vivir a festa máis doce de Galicia. Efectivamente, é dicir, aquí hoxe non só nos visita, non só estamos os autóctonos, por decirlo de alguma maneira, sino que tamén nos visita xente dos arredores e mesmo de máis longe. Tamén teño que decir que os peregrinos exactamente pasa por aquí o camiño francés e un pouco máis adiante conflúe co camiño primitivo, pois eso tamén é unha maneira de publicitala fora de Galicia, incluso de forma internacional, por cambio da xente que se para, que desconocía a súa existencia e pode falar dele. Toda esta repostería non naceu como unha cuestión de marketing, senón que naceu pois fai moitísimos anos de xente que iba ás feiras, aquelas rosquillas que iban nos bimbios, e iso a través do tempo foise perfeccionando, foise mellorando e foise transmitindo de xeración en xeración hasta o día de hoxe, donde o melindre é un doce perfectamente reconocible. Este ano pois, fixose unha campaña de todas aquelas persoas que estaban facendo doazós de sangre, pois puderan endulzarse un pouco e que a sangre perdida se recuperase pronto. Podo preguntarlle entón que o que máis lle gusta, o melindre o rico ou o amendoado? Eu son de melindre. Sí, son de melindre toda a vida. Teño un problema co melindre, que teño que comprar bolsas pequenas, porque senón... Porque acabanse pronto. Efectivamente. Moi ben, pois graciñas e que disfrute moito da festa. Pois moitas gracias a vos. Sí, estamos na segunda xornada, o día principal porque é o acto de nomeamento de embaixadores e, polo tanto, esperemos que nos acompañe o tempo e vai ser un día de festa como lle corresponde a festa do melindre, non? Unha festa que pon en valor o sabor e a tradición. Sí, por suposto, porque non hai que esquecer que esta é a festa do melindre da repostería tradicional, non? Son 3 doces que se salta, que é o rico melindre amendoado, que se fan de maneira tradicional dende hai moitos anos. Por lo tanto, ese é o gran hándicap que ten esta festa, porque salta ese produto tradicional, a nosa cultura, e, por lo tanto, van estar contento a xente mercando estes produtos, non? 3 distincións que se entregan a embaixadores pola súa contribución á promoción de Melide e tamén á tradición reposteira. Por suposto, este ano os 3 embaixadores e embaixadoras se destacan por eso. Un é Pilar López, que é xerente da Asociación de Empresarios, que leva máis de 35 anos traballando a prol do comercio e de Melide, e, por suposto, en todo o que é a promoción, non? E, por suposto, a Setén, que leva tamén máis de 3 décadas pois traballando. E, por suposto, nomearemos o pregoeiro deste ano, Xosé Lois, que tamén axuda a contribuir dende as ondas toda a promoción, non, de Melide. Para mí é un orgullo, dende logo, non? Conozco Melide desde hai moito tempo, xa hai moitos anos, a miña muller é daqui, da parroquia do Barreiro. Bueno, pois é un orgullo poder dirixirme a todos os melidenses, moitos deles amigos, como digo, e veciños, que sempre me demostraron que son pois moi atentos e xente moi boa. Bueno, pois da tradición reposteira o que podría destacar é que desde hai moito tempo en moitas aldeas xa se elaboraban este tipo de produtos, non? Melindres ricos e amendoados, non? Que sucede? Que estes produtos ao longo do tempo, sobre todo nas casas, foron desaparecendo. Por qué? Pois é moi fácil decir por qué. Porque os fornos que había antes de leña xa non existen. E, lóxicamente, a xente xa non fa. E logo hai pois, un problema que é do que vou falar tamén no pregón, que é a falta de, digamos, de man de obra, non solamente nos establecementos, que nestos momentos creo que ese problema está solucionado nos establecementos que hai na terra de Melide, pero non tanto relevo xeracional nas casas e nas aldeas, non? Que iso pois fixo tamén que mermara un pouco o traballo dos propios labregos, sobre todo pois que se fixeran este tipo de produtos nas casas, non? Nas casas xa desapareceu, pero afortunadamente xa dende hai moito tempo, desde principios do século XX, pois se elabora en varios establecementos aquí en Melide, que é o que temos que saltar, non? E por último, eres máis de melindre, de rico ou de amendoado? Bueno, todo o mundo me fai a mesma pregunta, evidentemente. Como vamos a saltar o melindre, pero neste caso saltamos os 3 produtos típicos, o amendoado, o rico e o melindre,
Eu, evidentemente, probo os tres, como os tres, pero xa que me preguntas cal é o mellor para min é o rico. O melindre é moi doce, digamos un produto que se pode comer, un ou dous, so comer, pero sobre todo o rico a min gustame moito máis. É un pouco máis duro, non? Pero bueno, entrame moito máis co café, por exemplo, non?